Bueno, Maceda é un pobo con personalidade. A xente de Maceda gustalle ser de Maceda. O que pasa é que durante moito tempo os veciños de Maceda non tiveron oportunidade de sentirse orgullosos de ser de Maceda. Eu penso que iso cambiou nos últimos 4 anos con Xavier de alcalde. A xente de Maceda ahora, ademais de gustarlle ser de Maceda, síntese orgulloso de ser do pobo porque se dá conta de que se está facendo o que nunca se fixera ata agora. Que agora hai un concello e un alcalde que se preocupa polo benestar da xente. Un alcalde que vai a facer ben para todos e que o único obxectivo para el é facer ben para o povo. Xavier non ten trastenda. Xavier non lle fai falta a política para nada, nin pensa noutra cousa que non sexa o seu povo. Eu sei no ben, que cando fui vicepresidente da Xunta tuve que aguantalo, no mellor sentido da palabra, porque é destes alcaldes que persigue ata conseguir o que quere para o seu povo. E así teñen que ser os alcaldes. Se non for así, non serviría para nada. Pero eu supoño que tamén a xente de Maceda, que é xente inteligente e xente honesta, darase conta de que na vida é moi difícil conseguir as cousas, pero é moi fácil perdelas. É moi difícil conseguilas e moi fácil perdelas. Foi difícil que Maceda chegara a Teiquín. Foi difícil chegar á alcaldía de Maceda e que Maceda pueda ter un alcalde como Xavier. Pero sería fácil perdelo se non pomos todo algo da nosa parte. E se non arrimamos todos o ombro agora para non só que continúe, senón que continúe con máis forza. Para que para un pobo avance fan falta ideas, capacidade de traballo, vontade e apoio. As tres primeiras cousas ten a Xavier o BNG de sobra. Ideas, capacidade de traballo, sin ninguna dúbida. Ahora falta o apoio. E Xavier ten que gobernar outros 4 anos, polo menos, en Maceda, pero facelo con máis forza. Ter unha maioría no Concello que lle permita facer todo o que el quere facer e todo o que o BNG quere facer para Maceda. E eu, polo tanto, pois, invito a todos os veciños e a todas as veciñas de Maceda que voten o BNG, que apoyen a Xavier, que voten por Xavier non porque sea bo para o BNG, é que é bo para Maceda. Calquera outra cousa sería volver atrás, perder o que tanto costou conseguir. E eu estou seguro que os veciños de Maceda non están dispostos a eso. Ogallá que todo salga ben, estou seguro que co apoio e o esforzo de todos o conseguiremos.